Os ratos de lonxe de todo. Ola, nenos, nenas, que tal estades? Benvidos unha nova ocasión a Merendas con Contos. Hoxe estamos na biblioteca do Ágora. Non sei se vos fixastes que aquí atrás hai unha ratiña a que supoño que vos coñecedes. É a miña prima Carolina. A miña prima Carolina é a irmá de Pillo. Ese rato que lle gustan tantísimos bocatas, sabedes? Sí, sí que sabedes. Bueno, pois resulta que a miña prima Carolina é inventora. É unha fenómena, inventa cada cousa, amaña todo o que fai falla. E vexo que está aí moi ocupada, facendo non sei o que. Voulle preguntar, pero case seguro que está traballando nun invento novo. Xa veredes. Hola, Carolina. Ei, hola, Fuco. Xa estades aí, amigos e amigas, que tal, como estades? Boa tarde. Que ben que estamos aquí na biblioteca da Ágora, unha alegría. Moi ben, Carolina, Sí. mira, estaba mirando para ti e digo eu, Carolina seguro que está traballando nun invento novo, sí ou non? Efectivamente, Fuco, que bo olfato tes, Sí, estou traballando nun novo invento. Eu penso que podería dicir que este invento é revolucionario. De feito, creo que nunca inventou ninguén algo así. Caramba! A ver, conta, conta. A ver, Fuco, amigos e amigas, non tiña pensado facelo público aínda, pero tratándose de todas e todos vos e de ti, Fuco, imos facer unha excepción e vou vos ensinar o que é. Moi ben. Excepción, amigos e amigas, Fuco, con todas e con todos vos, a lavadora satélite. Guau! Sí, A lavadora satélite. Sí, é unha lavadora coa que poderei viaxar ao espazo exterior. Bueno, Carolina, que grande inventora és unha fenómena, Ai, E mira unha grazas, cousa, Hugo. e ti onde vas ir? Eu vou ir no bombo, aquí centrifugando. E poderíasme levar a min tamén? Está ben, Fuco, farei un oco para un copiloto. Ben! Sí. E cando pensaste la rematada? A ver, estas cousas levan o seu tempo, porque primeiro teño que ainda facer algúns que outros cálculos, axustar algunhas cousas, despois teño que conseguir todo o material. Por exemplo, aquí estamos os paraugas aerostáticos, os autopropulsores caseiros, a propia lavadora, e logo construir toda a nave, que decir a lavadora satélite. Daquela isto leva o seu tempo, aínda vou tardar, Entendido. Dache tempo a facer a maleta. Entendido. Mira, Carolina, aparte diso da lavadora satélite, queríache preguntar outra cousa. Sí, dime. Que tes aquí nesta caixiña? Alégrame moito que me fagas esa pregunta. Fuco, pois nesta caixa teño unha das miñas últimas creacións, que agora mesmo, amigos e amigas, Fuco, vou vos ensinar. A ver. Con todas e con todos vos... Un momento. Pero este non é o protagonista deste conto que se titula Historia de un. Efectivamente, Fuco, chámase un porque é o protagonista deste conto. A verdade é que se me ocurriu construílo. Primeiro pensei en utilizar diferentes tipos de materiais, como por exemplo a arxila, ou o polispán expandido, a escayola, pero ao final decidíme pola plastilina, porque creo que é un material que é moi doado de moldear e ademais despois queda moi suaviño. E logo metinlle un mecanismo interior, que logo veredes para que funciona para algo moi espectacular. Teño que apretarlle aquí un parafuso para axustalo ben,
Ben, leva unha pila botón de 1,5 voltios, que son moi doadas de atopar, e baratas, así que... Nada, e logo xa vos ensinarei como funciona. Que, por certo, ocurriuseme que podíamos pasar unha tarde moi divertida con un... Bueno, Carolina, sempre estamos dispostos a divertirnos. Non sei o que terás pensado, pero tratándose de un... Que che parece se para empezar conto o seu conto? Parece unha idea fantástica, así que, Foucault, adiante. Grazas, Carolina. A ti. Alá vai. Historia de un. Ola, chámome un. Nacín nunha mesa rodeado de extranos obxetos. Mentres unhas mans me moldeaban, facéndome cóxegas, preguntábame como iría a ser eu. Cando me vin por primeira vez, gusteime bastante. Aínda que se me tivesen pedido a miña opinión, creo que tería quedado mellor. Eu teríame posto uns ollos grandes e expresivos, tamén unhas pernas máis longas, para poder calzar botas de 7 leguas e botar carreiras cunha rá. Teríame posto tamén unha boca grande, chea de dentes, para poder comer bocatas xigantes e cantar a pleno pulmón na bañeira ou noutra parte calquera. Creo que tamén me tería posto un toque de cor. A ti que che parece, Pataca? Estou ben así? O certo é que agora xa me remataron e deixáronme aquí só. E pregúntome quen son eu e para que sirvo. O mellor son o protagonista dunha historia que aínda está por escribir. O mellor son un superheroe moi forte que axuda a xente e fágome famoso. Ou un artista, ou científico sabio e estudoso, ou un músico, ou o protagonista dun conto moi alegre. Quizais son alguén moi perigoso, ao que todo o mundo lle ten medo e do que compre fuxir e agacharse debaixo da cama. Quizais non son máis ca un boneco de plastelina que non serve para nada e acabo quen sabe onde. Pero mentras ti esteas aí e eu estea aquí, gustaríame que fósemos amigos e compartir contigo unha morea de sorpresas. Porque, quen sabe, o mellor un día ti e máis eu acabamos compartindo unha bonita historia. E, colorín colorado, este conto está rematado. Moi ben, Foucault, bravo, moi ben. Moitas gracias, Carolina. A min encántame a escritora deste conto. Chámase Rosa Osuna. Sí, a min tamén me gusta moito, e creo que ten moita imaginación. Moita imaginación. Como a ti, Carolina. A ver, como a ti, Foucault, ti tamén tes moita imaginación. A verdade é que os ratos e as ratiñas de lonxe de todo temos moita imaginación. Por exemplo, Foucault inventa cancións e despois tamén escreve poesía a que lle pon música. Despois está a nosa tía Lili Gruller, que fai todo tipo de espectáculos, de teatro, de maxia, de cabaré.
E logo está pillo meu irmán, que é especialista, xa sabedes, en bocatas. Últimamente ten dúas creacións novas bastante arriscadas. Si, está experimentando cos sabores. Ten o bocata de chourizo con plátano e o de xamón con chocolate. Sí, non, sí que experimenta. Sí. Eu ainda non lles provei. Non sei que me dá. Nin eu. E despois está Faifá. Faifá, por exemplo, inventa historias. Sí, de feito, explicoume que ela ten unha fórmula para inventar historias. E sei que sempre funciona. Ah, sí, en que consiste esa fórmula? Pois consiste en algo moi sinxelo. Tes que ter 3 ingredientes, que son personaxes, un problema e unha solución. E pensei que xa que temos aquí a un hoxe, Sí. podíamos botar a tarde inventando as historias de un, as súas aventuras, as aventuras de un. Ei, Carolina, paréceme unha idea estupenda. Veña, imos alá. Venga, imos logo. Entón, imos usar a fórmula de Faifá, que consiste niso, 3 ingredientes. E outro tamén importante, que é a imaginación. Só hai que deixala sair voar. E imaginación temos todas e todos. Así que xa a levamos incorporada. Ben, personaxes. Sí. Temos a un, que vai ser o noso protagonista. Sí. E para esta primeira historia, por exemplo, podía estar Goma. Vale. E Pincel. Ah, moi ben, aquí Por está. exemplo. Ben, xa temos os personaxes. Agora, igual estaba ben que os coñeceramos. Vale, moi ben. Pois imos alá. Ola, chamome un. Encantado de coñecervos. Ola, eu son unha goma de borrar. Chamádeme Goma. Ola, eu son un pincel común. Chamadme Pincel. Ben, xa coñecemos os personaxes. Entón, eu vou facer de un e de narradora e ti de Pincel e de Goma. Vale. Ben, temos que buscar un problema. Ah. Cal pode ser o problema? A ver, por exemplo, ocórreseme que a un non lle gusta a tortilla de pataca. Ai, No, a ese tortilla de no. pataca está moi É moi rica. rica, non lle como a de damos ese Betanzos, que está problema. riquísima. No. Que se lle rompeu o seu xoguete preferido. Non, Carolina, No. iso é unha traxedia. No, que rompeu o seu moi xoguete. triste, No, é unha moi- traxedia, un drama, non. No. Que lle doa a barriga. Ai, tampouco, porque É moi sí, desagradable. é desagradable que lle doa a barriga. Sí. Xa sei. Un está triste. Ese é un bo problema, un está triste e teremos que buscar unha solución. A solución, ímola a ver. Ah, vale, Veña, empezamos a nosa historia. vale. Aquel día un estaba triste. A súa amiga Goma estaba preocupada. Non sabía que facer para que se puxera contento. Así que se lle ocurriu pegar chimpos moi grandes. Mira o que fago, mira. Pimba, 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 pimba. Pero un nada. Un seguía triste. Así que Goma fixo equilibrios sobre pataca. Mira o que fago, mira. Ai, que estou na pataca, ai, que caio, ai, que me safro, ai. Ai, que se esnabra. Como non conseguía nada, intentouno tamén sobre o barco. Mira, estou aquí no, ai, nunha perna. Ai, nunha perna. Noutra perna. E nada, un seguía triste. Goma estaba desesperada, non sabía que facer, así que se lle ocurriu cantar unha canción. Fun ao mercado comprar café, veu a formiguiña e picoume nun pé. Eu sacudín, pero a formiguiña non paraba de subir. A formiguiña. Pero un seguía triste. Goma estaba desesperada, non sabía que facer, ata que se lle ocurriu unha idea. Chamar a Pincel. Pincel, ven. Que pasa? Escoita. Oh, vamos a ver a palabra. Xa. Pincel sabía como facer rir a un. Foi onda ele. Hola, un. Hola, Pincel. ¡Ay, qué risa! ¡Ay, qué risa! ¡Oh, gracias, amigas! Amigos, gracias! E así foi como Goma e Pincel conseguiron facer rir a un. E colorín colorado, este conto está rematado. Vale, Carolina, pois é certo.
coa fórmula de Faifá xa inventamos unha historia. Pois sí, agora que podemos poñerlle un título. Ah, vale, pois... Cal pode ser? Podía ser... Ei, non sei o que se vos ocurre na casa a vos, pero a mí xa se me ocurriu un título. Cal? Ocurríseme un título que é Un está triste. Ah, moi ben, un está triste. Pois apuntámolo na nosa libreta dos nosos contos e das nosas historias e xa está. Tamén podemos escrever as nosas historias nesta libreta. Claro. Sí. Podemos inventar outra historia. Sí, outra. Ben, outra máis. Sí. Outra. A ver. Un problema. Temos, primeiro, perdón, os personaxes. Personaxes. Temos a un que é o noso protagonista. Sí. Despois, a ver, podemos facer descansar a goma, Vale. como traballa agora. Pincel, segue. E Pataca, agora pode estar Pataca. Vou na presentar. Sí, presentamos a Pataca. Ola, eu son unha pataca nova. Son de Coristanco e chámome Pataca. Ben, xa coñecemos a Pataca, unha nova personaxe. E agora temos que buscar un problema. A ver, o problema pode ser... É que un non sabe contar. É un problema. É un problema, é un problema. E a solución? Ímola ver. Ímola ver, vale. Un está aprendendo a contar. 1, 2, 3... 1, 2, 3... Como era isto? 1, 2, 3... Pataca está aprendendo a contar. 7, 8, 9. 7, 8, 9. 7, 8, 9. Pincel está aprendendo a contar. 4, 5 e 6. 4, 5 e 6. Todas e todos aprenden a contar. 7, 8, 9. 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 4, 5, 6. Silencio. Ui, creo que nos estamos enleando. A ver, isto non funciona. Xa sei, teño unha idea. Pincel, ti ponte o meu carón. Iso mesmo. Vale, empezo eu. Despois segues ti, Pincel, e rematas ti, Pataca. Eu creo que así pode funcionar. Ben, Vale. empezamos cando diga xa. Xa. 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10! Oh, creo que está Oh, funcionando! sí. Ímolo a probar de volta. A ver, 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10! Oh, sí, funciona! Veña, unha última vez para asegurar. Vale. Xa, 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10! Sí! Aprendimos a contar! E colorín colorado, este conto está rematado. Vale, Carolina. Temos que pensar o título. Sí, e como podemos titular Como esta se nova pode historia? titular? Non sei que estaredes pensando na casa vos cal pode ser o título deste conto. Xa o sei. Un e os seus amigos aprenden a contar. Moi ben, un e os seus amigos aprenden a contar. Apuntámoslo na nosa libreta, aprenden a contar. Xa está. Carolina, funciona moi ben esta fórmula de Faifá de inventar historias, Sí, que funciona, está claro. Gústame moito, pero mira, ti que és tan lista, coñeces algunha outra fórmula para inventar contos? A ver, Fuco, sei que hai moitas outras fórmulas. De feito, mesmo pode ser que non teñas nin fórmula, como no caso de Ionesco. Ionesco. Ionesco era un escritor que eu lín varios contos del, que era de Rumanía, non? Ese mesmo. Sí. E de feito, Ionesco, moitas das veces, parece que non utilizaba ningunha fórmula. Simplemente usaba a súa imaginación e deixaba a voar. Como neste caso, no deste libro, onde veñen estes contos escritos por el que se titulan 1, 2, 3 e 4. E ocórreseme que igual vos podía contar o conto número 1. Por favor, Carolina, sí, cóntanolo. Ben, vou contar logo. Sariña xa é maior, pois ten 33 meses. E como todas as mañás, achégase ao cuarto de papá e mamá e intenta abrir a porta coas súas perniñas, como se fose unha cadeliña pequena. E como non o consigue, perde a paciencia e peta na porta. Esperta papá e mamá. Papá e mamá están un pouco preguiceiros, porque a noite anterior foran ao teatro, ao restaurante e despois aos monicreques. E claro, están a dormir. Vai exemplo para uns pais. Iso di Sariña.
A señora que traballa na casa, a empregada do fogar, tamén perde a paciencia. Así que abre a porta e dilles a papá e mamá: Bos días, señora, bos días, señor. Aquí teñen o seu xornal, aquí teñen as postais que recibiron, aquí teñen o café con leite e azucre, aquí teñen as súas torradas, aquí teñen os seus croissants, aquí teñen a súa manteiga, aquí teñen o seu zume de froitas, aquí teñen a súa confeitura de laranxas, aquí teñen a súa marmelada de amorodos, aquí teñen o seu xogo so prato, aquí teñen o seu xamón, e aquí teñen a súa pequena. Papá e mamá están moi cheos da noite anterior, porque que non dixen antes é que despois de ir aos monicreques foran de volta ao restaurante e non queren nin o café con leite e azúcar, tampouco queren as torradas, nin os croissants, nin a manteiga, nin a confeitura de amorodos, que nin sequera era de amorodos, que era de laranxas, nin a marmelada de laranxas, nin o zume de froitas, nin o sobo so prato, nin o xamón. Así que papá dille a empregado do fogar: Por favor, colla a nena, déalle todo isto e cando remate de almorzar, tráianola. Sariña berra, e a empregada do fogar colla no colo, mais se consola na cociña porque é moi larpeira e come as torradas de papá e mamá, os croissants de papá e mamá, tamén bebe o zumo de froitas e toma o confeitura de amorodos, que nin sequera era de amorodos, que era de laranxa, e a mermelada de laranxa de papá e mamá. E para que a nena non se poña mala, di a empregada do fogar: Carai, estás feita unha lima, tes o bandullo máis grande que os teus ollos. E precisamente por iso, era para que non se poña mala, toma o café con leite e azucre, e tamén o sobo so prato e o xamón, e o arroz con leite que sobrara da véspera. Papá e mamá están roncando de volta. Claro, están bastante cansos da noite de esmorga anterior. Así que Sariña vai ata o seu cuarto e dille a papá: Papá, mentres mamá dorme, porque está cansa da noite anterior: Papá, Xoaniña, que así é como se chama a empregada do fogar, Xoaniña comeuse o teu xamón. E papá contéstalle: Non hai problema, Sariña. Papá, di Sariña, contasme unha historia. E papá, mentres mamá dorme, contalle unha historia. Había unha vez unha nena que se chamaba Xoaniña. Xoaniña, di Sariña, Xoaniña como a nosa Xoaniña. E papá dille: Sí, pero non era a nosa Xoaniña. Era unha nena que se chamaba Xoaniña. E a súa mamá chamábase Señora Xoaniña. E o seu papá chamábase Señor Xoaniña. Tiña dúas irmanciñas que se chamaban Xoaniña e Xoaniña. E dous irmanciños que se chamaban Xoaniña e Xoaniña. E ademais tiña dous primiños que se chamaban Xoaniña e Xoaniña. E que eran os fillos de Señor e Señora Xoaniña, que eran os tíos de Xoaniña. E ademais tiñan un amiguiño que se chamaba Xoaniño. E ademais dúas amiguiñas que se chamaban Xoaniña e Xoaniña. O amiguiño Xoaniño tiña un cabaliño de madeira que se chamaba Xoaniña. E ademais tiña uns soldadiños de chumbo que se chamaban Xoaniña. E as dúas irmás Xoaniña e Xoaniña tiñan tres bonecas que se chamaban Xoaniña, Xoaniña e Xoaniña. Unha tarde, a pequena Xoaniña vai co seu papá, o señor Xoaniña, e coa súa mamá, a señora Xoaniña, de paseo ao parque de Bois de Boulogne. E ali atópanse con Xoaniña, o neno, o seu amiguiño, que está co seu papá Xoaniña e coa súa mamá Xoaniña. E ademais leva o seu cabaliño de madeira Xoaniña e os seus soldadiños de chumbo Xoaniña. E ademais vai coas súas dúas irmanciñas Xoaniña e Xoaniña e coas súas tres bonecas Xoaniña, Xoaniña e Xoaniña. De súpeto, a empregada do fogar entra no cuarto e dille ao papá de Sariña: Por favor, señor, vostede vai tolear a nena. E Sarilla dille a Xoaniña: Xoaniña, imos ao mercado. Así que Sariña vai con Xoaniña a despachar os recados. Van á tenda e ali hai unha nena que está coa súa mamá e co seu papá. E Sariña pregúntalle: Hola, como te chamas? Queres xogar comigo? E a nena contéstalle: Chámome Xoaniña. E Sariña dille: Xa o sabía, chamaste Xoaniña, a túa mamá chamase Xoaniña, o teu papá chamase Xoaniña, o teu avó chamase Xoaniña, a túa casa chamase Xoaniña, o teu cabaliño de madeira chamase Xoaniña, tes unha boneca que se chama Xoaniña. E de súpeto,
A tendeira, o tendeiro, a mamá de outra nena e toda a clientela que había na tenda miran cara a Sariña co susto na cara e cos ollos abertos como a pratos. Entón, Xoaniña, a empregada do fogar, dilles: non se preocupen, non son máis que as parvadas que lle conta o pai. E colorín colorado, este conto está rematado. Moi ben, Carolina, que ben, canto me gusta este conto. A verdade que é un conto diferente dos que contamos normalmente. Sí, a verdade é que sí, non ten nada que ver cos outros contos. Non sei, parece ser que non utilizou ningunha fórmula Ionesco, e que utilizou a súa imaginación. Sí, iso parece. Bueno, que? Eu creo que ainda podemos contar algunha outra historia de un. Era o que estaba eu pensando, Sí, unha historia inventarnos máis. sí. Claro que sí, veña, pois imos. Imos logo. Ben, temos a un que é o noso protagonista. Sí. E agora imos buscar novos personaxes. A ver, eu penso que Pataca pode seguir. Vale. Que Pincel descanse. Vale. Está a goma. Esta goma por aí. Tesoiras. As tesoiras. Vale. Ben. Podemos coñecer a Tesoiras. A ver, podemos tamén primeiro buscar o problema. O problema, vale. A ver, problema. O problema... xa sei. Vai ser moi emocionante. Que Tesoiras quere cortar a Pataca. Vale, entón voulle poñer voz de mala. Hola, eu son Tesoiras e teño ganas de cortar. Vale, moi ben. Ben, xa temos o problema. A solución, ímola ver. Vale. Aquel día, Pataca estaba moi nerviosa. Estaba moi inqueda. Lallábase e non sabía para onde ir. Tesoiras andaba por ali, coa intención de cortala non sabemos en Así que Pataca fuxiu e agochouse detrás do barco. Pero Tesoiras atacou a Pataca, así que Pataca buscou agoche detrás do bote dos lapiceiros de cores. Atopa a Pataca, que fuxe e métese detrás das bolas de plastilina. Aí camuflada, Tesoiras atopa a Pataca e cando colle carreira cara atrás desde o ceo, disposta a cortar a Pataca, aparece... Que cos seus rayos nos ollos fulmina a Tesoiras, que cae fulminada no chan, menos mal que estaba goma. Salváchesme, moitas grazas. De nada, Pataca, é o meu deber, para iso estamos. Pois, queres vir xogar comigo? Veña, Pois imos. vayamos. Sube o balancín. Que divertido. E así foi como Pataca e un botaron unha tarde moi divertida no balancín. É divertido. Ui. E colorín colorado, este conto está rematado. Moi ben, Carolina. Ben, xa temos unha nova historia. Unha nova historia e hai que pensarlle o título. Que pode ser... A ver... A mí xa se me ocurre un así de repente. Cal? Pois mira, moi fácil. Podíase titular Un superheroe. Ben, un superheroe. Xa temos unha nova historia de un como protagonista, as aventuras de un. Que ben, Carolina. Sí, moi ben. Igual xa temos que ir pensando en marchar, non? Bueno, pois xa creo que se nos vai sendo hora, sí. O certo é que pasamos unha tarde moi divertida inventando historias, Foi divertidísima. Que ben. Inventar unhas historias de un. Xa temos unha colección. Escoita, Carolina. Sí. Lembra que temos que facer a chamada do día. Claro, non me esquecía. Pois Sí, mira, sí. colle a caixiña, por favor, que eu vou coller o teléfono que está aquí, porque temos apuntada unha nena que se chama Salomé. ¿Así? Sí, eu vou a chamar agora mesmo. Estou vendo aquí dentro, o Vamos número a de ver. teléfono. Salomé. A ver, Salomé. achégate a min, Carolina, que quero ver o número de teléfono. Sí, agora che digo, mira. Non me digas que xa No, o xa, sei. xa. Así, marco ben, verdad? Sí, moi Xa ben. está...
Falta... Sí, xa está, nada. Espera, así. Xa aclaramos. Aí está, sí. Sí. Agora outra vez, como aí está. Moi ben. Moi ben, aí o Chamamos. tes, Foucault, aí o tes. Gracias, Carolina. Nada. Que emoción. Aí está. A ver, Salomé. Estamos en directo, cando son as 6:30 máis ou menos, desde a Biblioteca do Ágora. Aquí estamos, en conexión directa con Salomé. Queremos... Hola. Hola, boas tardes. Son o Rato Fuco e estou ca ratiña Carolina, queríamos falar con Salomé. Papá. Hola? Hola, habla con el padre. Ah, vostede é o pai de Salomé? Sí. Podemos falar con Salomé? Estamos en directo na biblioteca retransmitindo para todas as nosas amigas e amigos. Parece que sí, que xa van chamar a Salomé. Ai, que estamos aquí dos nervios, O mellor estaba no ordenador vendo a función. Claro, entón non podía estar ao teléfono, Ou non? comendo Claro. un bocata de chourizo con plátano. Ou de xamón con chocolate. Os últimos inventos do Rato Pillo. Hola, Salomé. Salomé. Hola, ¿qué tal? Somos Rato Fuco, ¿cómo estás? Bien, ¡Qué alegría de falar contigo! Oye, Salomé, estabas vendo os contos que contamos? Sí, e gustaronche? alcancé a leer casi todos. Sí? Sí? Casi todas as cancións? Que ben. Como, perdón? Estaba esperando vuestra llamada. Ah, estabas esperando a nosa chamada. Ah, Moi ben, moi ben, Salomé. Mira, Salomé, ti cantos anos tes? Cantos anos tes? 6. Carai, Sí. mira con que ímpetu o dixo. Caramba, Moi ben, Salomé. xa és maior, Salomé. E ti, Salomé, ves a biblioteca do Ágora? É esta a biblioteca que ves? Coñeces esta biblioteca, a do Ágora? Salomé está ca súa mamá, está preguntando si... Tengo los libros ahí. Que sí, que ves buscar Sí, contos que ven, aquí. sí, que ven polos libros aquí, sí, sí. Vale, moi É ben. usuaria, que maravilla, que ben, Salomé. Salomé, escoita, vouche pasar coa ratiña Carolina, vale? Que emoción. Chao, Salomé. Hola, Salomé, que tal, como estás, Salomé? Bien. Encantado de falar contigo polo teléfono. A ver se pronto nos podemos ver en persoa, sería maravilloso. Salomé, temos unha pregunta para ti. Podes nos recomendar un conto? Cal é o que máis te gusta a ti últimamente? Porque podemos cambiar de opinión. El que más me gusta de las cuentas fue de que un beso. Ui, non se entendeu, oíuse mal. Sí, escoitouse un pouquiño mal, Salomé. Cal é o teu conto preferido últimamente? ¿De qué color es un tipo? De que color? Es un tipo. De que color es un chico? De que color... Tipo. Un chico, que color... Algo de cor, non? A ver se nos enteramos ben. De que color es un... Un bico. Un bico! bicho! Un bicho, un bico. Un bico ou un bicho? Un bico ou un bicho? Un bico. Un bico, un bico. Ah, un bico. De que color é un bico? Que bonito, como mola. Pois imos preguntar na biblioteca a ver se o teñen para podelo ler, porque Sí, nós sí. non o coñecemos, Carolina? Non. Ah, Moitas sí, grazas. No bico un cantar. Que bonito. Moitas grazas, Salomé. Grazas, Salomé. Un placer falar contigo, Y también niña bonita. Niña bonita, tamén ese te sí, gusta, sí. ese coñecémolo e tamén nos gusta moito a nós. Pero que sorte que podemos falar coas nosas amigas e amigos e que nos recomendan contos. E que así tamén coñecemos nos contos que non sabíamos deles. Sí, Grazas, Salomé, por compartir con nos os teus contos preferidos. xa nos temos que despedir. Témonos que despedir, Salomé. Entonces me llamaran. Como? Que che gustou que chamaramos, dixeches, Salomé. Ah, e a nos falar contigo, unha maravilla. Tamén, gustounos falar contigo. Sí, Bueno, Salomé,
Vémonos outro día, esperamos verte na biblioteca, vale? Sí, un Despois bico. do verán. Vale. Un bico da cor que Adeus. ti queiras. Abur. Grazas, Salomé. Abur. Chao. Ah, que ben, que riquiña, Salomé, que conto nos Sí. recomendou. De que color é un bico? De que color é un bico, Temos que- que enterarnos, sí. a ver, Carolina. Mm. Bueno, Que bonito título. O conto Conto misterioso. misterioso, que non Vou nos dar queda. unha pista, vou dar unha Sí. pista. Vai quedar un paquetiño nas bibliotecas a ver se adiviñades o conto misterioso desta semana. O anterior xa sabedes que era o do grúfalo. Sí. Vou vos dar a pista do conto desta semana. Este era un paparrato que tiña 7 fillos ratiños e que lles contaba un conto para cada un para que quedasen dormidos. Non digo máis nada. Eu creo que xa sei que le... Claro que o sabes, Carolina, é dos nosos favoritos. Sí. Bueno, Que, Fuco, creo que temos que ir marchando. temos que ir marchando. Mais antes de marchar, podíamos cantar a canción de Loxe de Todo, se a ti te apetece, Home, e como? tocala co acordeón. Como non me vai a apetecer? Xa sabía eu. Sempre me apetece. Lembrarvos que o 7 de xuño, luns, a 6 da tarde, estaremos conectados para contar contos novos, vale? Que será xa a última sesión de merendas con contos deste curso. E despois do verán iso, a ver se vos podemos ver en Sí, persoa. sería maravilloso que vos pudiéramos ver en persoa. Pois moitas grazas por estar aí. Ata outro día. Vai, lonxe de Grazas, todo. amigos e amigos. Grazas. Lonxe de todo, lonxe de todo, lonxe de todo, lonxe de todo está. Lúa de queixo, chuvia de contos, lonxe de todo nos nosos corazóns. E se algún día, lonxe de todo, e se algún día eu teño que marchar, onde eu vaya, comigo sempre virás. Onde eu vaya, comigo sempre virás. Abur, amigos e amigas. Ata outro día. Bicos de cores.